Cando queirades, chicos. Disfrutade. Vai, nada. Buenos días a todos e a todas, os que nos estades seguindo desde as nosas aulas e tamén saúdos para os que nos están a ver esta entrevista a través do noso blog da biblioteca en diferido. Hoxe son o 27 de maio e temos con nós un invitado moi especial que recibimos con moita ilusión, un artista da nosa terra, Antonio Luz. Hola Antonio, moitas gracias por acompañarnos nesta entrevista. Eu son Lara. Moi bo día, Lara. Encanta esa presentación, de verdade. Esa presentación está á altura de Antena 3. A altura de Antena 3 encantoume, de verdade. É un placer estar aquí con todas vos. E nada, espero que non me fagan preguntas moi difíciles. Antonio Luz, ou simplemente Tito, como le chaman os seus amigos, naceu na Estela da Pena, no municipio de Santos Arreados, na comarca da Limia. É neto e fillo de migrantes, posto que o seu avó naceu en Lugo. E según podemos ler cando preparamos esta entrevista, a súa música está moi influenciada polas súas raíces e pola súa familia. Hola Antonio, eu son Lucía. Prefires que te chamen Antonio ou Tito? Como queirades, Lucía. Mira, eu chamo Tito desde pequeniño. Vou vos dicir por que, pero non vos sei desde porque antes había unha serie, como moitas que agora en Netflix, que se chamaba Verano Azul, e había un que salía que se chamaba Tito. Entón, por iso me puxeron Tito a mí. Pero poderesme chamar como queirades. Como mellor vos sabe. Pois todo o que dixeches é verdade. E ademais é que me sorprendeu porque dixeches todo sin mirar. Prácticamente sin mirar polo papel, Tiñalo preparado, Hola Antonio, eu son Fabio. Gustaríamos saber o que máis influiu no estilo de música. Que faz e como o definirías? Pois mira, vou te explicar. Bueno, eu non sei se me devo espallar, se contesto para que... No, contestas a él, simplemente. Sí, bueno, para que teñan todo o tempo. Mira, o que máis influiu foron dúas músicas que son totalmente opostas. Sabes, son dúas músicas que non teñen en principio nada que ver e que son originarias de zonas distintas, pero ao final non hai fronteiras nin hai idiomas posibles. Mira, eu de pequeniño escoitei moito flamenco. Sabes o que é, non? Que é unha música que é originaria de Andalucía, que se acompaña con a guitarra e demais, pero tamén influiu en min a gaita, a música tradicional de Galicia, que toco a gaita dende cativo, dende que prácticamente era como a ti. Cantos anos tes? Cantos? 6. Pois eu empecé a tocar a gaita máis ou menos aos, non me lembro ben, pero aos 7 ou aos 8 anos. 7 ou 8 anos. Entón, claro, ao estar influenciado por dous mundos totalmente distintos, como é o mundo do flamenco, como é o mundo da gaita, pois hai un rebotijo, unha mistura, como cando xogas a pita que che dá moitas voltas, estás mareado. Pois, eso non pasa a min, pero eso tamén é bo ao mesmo tempo, porque tes influencias de varios estilos. Gustou unha pregunta, Que pregunta agora? A ver. Hola Tito, eu son Ana. En que momento decidiches que querías dedicarte á música? Tiveches sempre claro desde que eras un neno? Hola, Ada. Pois mira, vouche respostar sinceramente. Non sempre o tiven claro. E de feito, na miña vida, inda que sempre fixen cousas na música, fixen cousas distintas. Houve unha tempada que estudaba moito a guitarra, deuseme por eso, estudaba 12 horas ao día a guitarra. Quería ser guitarrista. Despois empecé a cantar máis tarde. Bueno, primeiro xa tocar a gaita. E despois empecé a cantar máis tarde. Realmente, como eu tamén traballo noutra cousa, pois teño que dicir que non sempre tiven claro que non que me quería dedicar á música, que eso sí o tiven claro, senón que pudera chegar a dedicarme á música, sabes? Porque non é fácil, é un camiño moi difícil. Eu animo-vos a todas e a todos que se tedes un soño, se queredes traballar no que sexa, non sei, agora, por exemplo, a ver, que vou ir preguntando ti que che gustaría ser de maior? Nin idea, verdad? Ti, futbolista, ti? Ciclista, ti?
Bueno, pensa o que dixen. Ti? Astronauta. Claro, é difícil, Ti? Profesora de gimnasia. Profesora de gimnasia. Informática. Moitas saídas, sí, señor. Moito futuro. Ti? No, idea. Nin idea, ainda non sabes. A Valentina que ten máis. Policía. Policía, fíxate. Moi bien, até non claro xa. Ela quer ser policía, moi bien. Pois a ver, inda que tiñades claro o que queredes ser, que loitedes por eso, non pasa nada se non se consegue a primeira. E podense facer moitas cousas sen ter que, precisamente, vos tiñades que dedicar a eso. Pero sempre loitando, non tirar nunca a toalla, como se suele dicir. Estamos? Que preguntaba? Que tal, Antonio? Eu chamome Simón. Sabemos que tocas moi ben a guitarra. É moi difícil aprender a tocar este instrumento? Mira, pois, vouche tamén contestar sinceramente, é un instrumento complicado, é complicado. Porque eu son autodidacta, que quere dicir que aprendín eu só, tanto a gaita, como a guitarra, como o piano, que toco pouquinho o piano. Pero sí que é certo que o piano é máis agradecido. Ponemos un exemplo, mira. Si esta fose unha tecla do piano, e un do, por exemplo, nota do, e eu lle digo a Valentina, tócame a nota do. Ela, sen saber tocar o piano, pode tocar encima desa tecla e a nota vai a soar perfecta. Soa un do, perfecto. Claro, por eso. Na guitarra non é tan así, sabe? Na guitarra, para que soe un do, pois compren moitas horas de pisar a corda, porque hai que pisar a corda coa man esquerda e coa man dereita tocar o do. Ten que ir xustiño. E as uñas teñen que estar, mira, fíxate, perfectamente alineadas e perfiladas, porque senón xa non soa ben. Entón é un pouquinho máis difícil a guitarra, para mí, Sabes tocar algún outro instrumento? Pois mira, toco algo mal, que non lo teño que dicir o piano, porque non lle podo dedicar tempo, toco a gaita, e houve unha temporada que tocaba o acordeón, pero deixei xa. Non se pode estar a todo, hai que centrarse, senón... Quen vai ahora? Volve a Dani, eu son a Lila. Divertiuse teu fillo grabando vídeo Ángeles sin alas? Moito. Me encantou, fixemos na casa. Bueno, durante a pandemia, sabedes que estaba a cousa, pois, bueno, había problemas, e gravámonos, gravámonos cun móvil, poñendo o móvil nun trípode, como está, moitas veces hai café, pois así gravámonos, fomos cambiando, agora que facemos, pero bueno, hai máis protagonistas na casa. Non te lembras de outra protagonista que sabe no videoclip? Chámase Tara. Unha cadeliña blanca que sai, a nosa cadela. A nosa cadela, sí. Pasámoslo moi ben, verdad? Pasámoslo xeñal. E, ademais, Alfredo sai noutro videoclip. Sí. Cual é? A ver. Non me acordo de como se chama. Soidade. Soidade. Que pregunta? Como estás, Antonio? Eu son Brais. Alguna vez pensaste en facer cancións dirixidas ao público infantil? Sí, que pensei que además pensei en facer vídeos con Alfredo, seguramente faga algo. Hai xente que xa o está facendo en galego, moi ben además, pero non me disgusta a idea. De todos os xeitos, teño que dicir que ainda que Entroido non é unha canción que vai exclusivamente ao público infantil, sí que teño que dicir que onde máis aceptación tivo entre vós, nos colexios, aí é onde me di un poquinho a coñecer coa canción de Entroido, unha canción que gustou moito, non? Que vos gustou Entroido, Supoñamos que como cantante gusta de escoitar música. Tes algún grupo ou artista preferido? Moitos. Escoito tanta música tan variada e además creo que non hai que centrarse só en dicir, eu só me gusta o trap, ou só me gusta, non é importante
importante escoitar moita música, incluso que supoño que o mellor non me gusta a música clásica. Depende. Depende, non? Eu imagino que no colexio poñen algo, pero é moi importante, porque a música clásica, a ver, como se dixéramos que é a base de todo. É a base de todo, pero despois é o máis completo, é dicir, xa fai moito, nesa época xa inventaron todo, a nivel de armonía, de notas, de todo, xa está todo inventado. O que vemos agora pois, son unhas pequenas variacións, que lle metes un ritmo máis moderno, que lle metes... Pero a base é iso. A música clásica é a base de todo. A ver, sabedes algún compositor clásico? De... Mozart. O de Beethoven, Mozart, Bach... Moi ben, moi ben, moi ben. Estás preparados, preparadas. Con quen che faría moita ilusión colaborar nun concerto ou nun disco? Por que me faría moita ilusión? Mira, fíxate tú que nunca me fixeron esa pregunta. Nunca me fixeron esa pregunta. Encántame porque me fazme pensar. Seguramente non o coñezades ao mellor. Un cantautor que se chama Jorge Drexler, con calquera que cante flamenco gustaríame facer, por exemplo, con José Mercé, con moita xente me gustaría facer cousas. E o mellor daqui de Galicia, hai un cantador de música tradicional, Xurxo Fernández, por exemplo, para fusionar así un pouquinho flamenco con... Todo é velo. É moi boa pregunta, moi boa. Agora xa tens que mirar a ver quen é Jorge Drexler. Hola, Toni, eu son Daniel. Esta entrevista facemos a nós, pero foi preparada nas aulas coa axuda de todos os meus compañeros e compañeras. Un saúdo para todos eles. Vos preguntarse, entre as túas cancións, tes alguma preferida ou que te marcara especialmente? Pois mira, vou a decir dúas, vale? En castelán e en galego. En castelán Ángeles e Nadas, porque foi un tema que lle fixen, pois, principalmente para a xente que estaba na pandemia aí en primeira liña, non? Tamén para os mestres, vale? O personal sanitario, sobre todo. Entón foi unha canción que fixen moi de corazón, tive moi boa resposta da xente, dos medios de comunicación, empezaron a chamar aquí de Galicia, e a verdade é que en castelán pois, foi a que máis nos marcou. En galego, a ver, como preferida, decir, cal é a mellor canción que fixeche? Para mí, Soidade, sabes? Pero sí que é certo que a canción que máis me definiu, pro bo e pro malo, é o Xe. Porque o Xe é unha canción moi atrevida, que me trouxo moitas alegrías, moitas satisfaccións e tamén algún que outro problema. Así que a que máis nos marcou o mellor o Xe, nese sentido. Vou ben, ou explico-me demasiado, ou demasiado longo, demasiado curto, vou ben, vale. Quen vai? Como se chama? Fabi. Seguro que no videoclip pásalo moi ben. Podes contarnos alguna anécdota graciosa da que te lembres? Si, non me podo contarche anécdotas. A ver, en videoclips hai algúns que o pasas ben e outros que non, porque eu sou moi nervioso, sabes? Moitas veces non disfruto as cousas, eso non é bo. Esta noite dormí mal, porque digo, vou estar con rapaces, vamos estar entrevistando ali na biblioteca e teño que facelo ben, tal. Entón, eso pome nervioso. Hai moitos videoclips que non o paso ben. Pero, un videoclip que o pasei moi ben foi o do Perdido, o que gravei con Sergio Pazos, porque Sergio é moi simpático, pasámolo xenial, unha anécdota, podemos contar unha anécdota divertida, por exemplo, do Perdido. Do Perdido, sabedes que a bosta non é real, a bosta que pisa a rapaza cando vai sair do coche non é real. Non é real, é unha bosta preparada, con produto, con os polvos, meteron na nevera, e despois o chegar ali, e sacaron da nevera, deixaron un pouquinho que ablandara e prepararon así. É unha bosta que cheiraba ben, de verdade. Cheiraba de maravilla, cheiraba a colonia. Pero total, E tamén outra anécdota que a Sergio non lle valía a roupa. É dicir,
quedaba a roupa moi floxa, equivocaronse na talla, quedaba a camisa, parecía, sabes, parecía un fantasma. Sí, parecía un fantasma. Entón dixo, pero como pode ser, esta non é a miña roupa, non a mí non me serve isto. Pois ao final falamos con outro rapaz e cambiamos de roupas. Pero sí, cae anécdotas, hai videoclips que se pasa ben e hai outros que se pasan moitos ben. Quen é o seguinte? A ver. Eu tamén quero preguntarche polo futuro. Tes algún proxecto en mente? Podes adiantarnos algo en primicia para a nosa emisora? Mira, a ver se podo adiantar. É que é complicado, porque mira, os artistas somos moi de estar aí no quita ver o que fai outro. E tú suponte que polo conto vai o saca outro artista, vai. Entonces, sí que é certo que teño xa dúas cousas en galego preparadas moi potentes. Unha actriz moi coñecida, pero que non vos podo contar. Non, porque senón despois copian. É peligroso. É moi perigoso, pero sí que é certo que vou orientar que son cousas novedosas, que non fixen ata agora. É totalmente distinto ao que fixen ata agora, non ten nada que ver. Vale, che? Xa case, para rematar, gustaríanos facerche algunha pregunta un pouco máis persoal. Pero vamos a ver, xa rematamos. Non pode ser isto, pasou moi rápido. Fora do mundo da música, en que te gustaría pasar o teu tempo libre? Pois mira, no que máis me gusta pasar o meu tempo libre, como imagino que lle pasa aos vosos pais tamén, é pasar con Alfredo, o meu fillo. Xogar con ele ao fútbol, el futbolero total, encántame pois, pasar o tempo con ele. Cando non estou con Alfredo, pois o que procuro facer é deporte, que me encanta. Non sei se facedes ximnasia, deporte vos. Facedes, verdad? Eso nunca se pode deixar, nunca, porque iso é moi bo co corpo, é moi bo tamén para seguir estudando e seguir concentradas, O sea, que estar co Alfredo e facer deporte. Hai algo que dedicarías máis tempo se poideras? Pois sí, a miña familia, seguramente os meus tíos, moitas veces vino aquí e non teño nin tempo de visitar a ninguén, porque ou ves a tele, ou ves a radio, ou tes algún concerto ou tal, e moitas veces non vou visitar a familia. Eso sí que, se tivera máis tempo, dedicaría a iso. E recomendo vos a vos que falades tamén. Con esta pregunta damos por rematar a entrevista a Antonio Luis. Agradecemos a súa presenza na nosa biblioteca en nome de todo o alumnado e profesorado do CEIP Rosalía de Castro. Pola nosa parte, foi un auténtico placer ter a oportunidade de compartir este tempo con él. Esperamos que o noso invitado pasara tan ben como a nós. Grazas e moita sorte na túa vida persoal e profesional. Pois moitas grazas a vos, pero bueno, a ver, é a última pregunta, pero non a derradeira, non? Pero esa a diferenza entre último e derradeiro. Agora, cando un cantante fai un concerto sempre se pide outra, pois eu tamén vos vou pedir outra. O mellor vos fago vos unha, que preferides? Danos igual. Sí. Pois venga, tedes que me facer outra máis. A ver. E resposto vos rápido. Venga, pero esta non está preparada, como facemos agora? Esta é a boa. A ver, quen é o que... Sabes qual vai ser o seguinte concerto? Pois sí, o seguinte concerto vou che dicir onde vai a ser. E creo que che vai a gustar. Vai a ser aí fora no patio. Parece que sí. Vai a ser en breve, nada, cando me diga profes. Cal foi o teu disco con máis éxito? Pois eu creo que para iso das hai sexta. Eu creo que este sí, porque además está en galego, está na nosa lingua, bueno, dixo que todo é falado galego, todo é falado galego, e vos sodes o futuro do noso idioma. Se vos non o falades, se non estades orgullosas de falalo e de levarlo en todos os contextos da vida, entendedes que o galego non é inferior, tampouco superior a ningún outro idioma, simplemente a unos, con eso tenéis moito ganado. Gracias a vos, de verdad.